tal, señoras e señores? Son as 6:27 minutos da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no a voltas co prato. Antes de nada, é de ben nacido ser agradecido, así que moitísimas grazas a todos e a todas, porque onte viunos moitísima xente, así que este aplauso é para vos, un aplauso para a xente que nos ve. Gracias, gracias, de verdade, estamos encantados e encantadas de estar todas as tardes compartindo receitas con todas vos e receitas que podedes ver nas nosas redes sociais, sí, en @voltascoprato, aí están todas as receitas que pouco a pouco imos subindo e que cociñan sempre dúas magníficas persoas. A verdade é que aquí sobranos talento. Que pasen, por favor, Xulio Mato e Lucía Vázquez. Un aplauso para eles. Vou repetir, por se non lle quedou claro a alguén, é Lucía Vázquez, pero non é prima de Begoña, aínda que comparten apelido. Verdad? Verdad, verdad. Sí. Ou quixos arrimar á familia Begoña en algún momento, non? Non. Non, nada, non. Polo momento non. De momento non. Calquer momento, Para ahora moi loca, Ahora está moi Begoña loca. además está a tope, desde que a nomean e tal, non sei Sí. que, ao millor. Sí. Bueno. Nunca sabe. Xulio, no día de onte, gañou. Entón ven con ese sorriso radiante, espectacular, verdad, querido Xulio? Aí, mantén o sorriso, moi ben, moi ben. Aí, mira que... Mira como está. Pois, a ver se sigue sorrindo despois da proposta de hoxe. Porque imos subir o nivel hoxe no Voltas co Prato. A ver que nos trae Leonor de Ordes. Buenas tardes, me chamo Leonor, veño de Órdenes. Vou vos dar unha receta que fago de tortilla na casa. A de xamón me gusta, con pimento rojos tamén me gusta. Eu sempre a fago un pouquiño de cebola. Me gustaría conocer un pouquiño máis sobre a receta de tortilla, a ver se eu a fago despois moito millor. Un abrazo a todos os que están vendo o programa e hasta pronto. Un aplauso para Leonor de Ordes. Tortilla maravilla. Leonor que ten un acento super chulo, super curioso, porque estivo 40 anos no Cantón Suiz francés. 40 anos, Carai, 40 anos, case nada. máis que tes ti. Más que teño eu, más que teño. Ainda que aparentes máis. E ten un acento super chulo, super bonito. Bueno, Leonor pedíanos algunha receita diferente de tortilla. Don Xulio Mato, como vencedor do día de onte, empezas ti. Bueno, pues gracias. Aí está. Pola Aí deferencia. está. Gracias pola deferencia. Pois vou facer unha tortilla super rica, rechea, atención, de torresmos e queixo do país. Como? E queixo Espera. arzúa. Espera. Vou facer unha tortilla super rica Repite eso de despacito. pataca, rechea, de torresmos e queixo do país. Bueno, país, arzúa yo. Señoras e señores, Don Xulio Mato rompe os esquemas de Betanzos. Aí vai o cantón. Tira por terra todo. A gastronomía de Galicia hoxe vai incluir na tortilla torresmos E queixo. e queixo. Rechea, Non no almohado. O sea, rechea ainda por Rechea, riba. O sea, aquí rechea. imos aprender a recheala até máis contigo. Dunha maneira super sinxela e non hai que andar facendo 2, 3 nin 4 tortillas. Bueno, vale, a ver como mellora isto, Lucía, porque está moi interesante o nivel. Lucía, ti que vas facer? Eu vou facer unha tortilla tamén, pero neste caso, que non se ofenda ninguén de collo estanco, de arroz. Como? Pare. Con chourizo e cebola, Buah. Pare. Sacramentos. Pare. Estás-me dicindo que vas facer unha tortilla en vez de pataca con arroz. Con arroz, señoras e señores, están escoitando ben, e que vas encher de chourizo e cebola. Sí. Pois xa montamos, señoras e señores. Pois sí. Xa temos E ti que vas facer? montado. Eu vou andar por aquí, de un lado para outro. Parece ben? Perfecto. Pois, señores e señores, tortilla maravilla. No a voltas co prato, cociñamos con Xulio Mato. Veña, imos alá. A ver, Vamos a ver. que teño demasiadas ideas na cabeza e non No. sei sintetizar. Mira, moi sinxelo. Vou facer unha tortilla. Sí. Normal, un almohado normal de tortilla. Tes aquí moitas cousas. Eu fago enséñanos. sempre, mira, eu fago sempre un refritiño. Bueno, mira, este é un truquiño que che vou contar despois, vale? Vale. Pero en principio fago sempre un refrito de allo e cebola. Para calcar a tortilla. Para calquera tortilla. Unha tortilla de pataca normal, allo, un par de dentes de allo e media ceboliña. Para 1 kilo de patacas. Vale. Vale? E despois o que fago é utilizar en vez de utilizar solo ovos, 3 xemas e 5 ovos. Para 1 kilo de patacas. Atención, cuñados e cuñadas de Galicia. Que miedo me dá. Abrimos o debate internacional máis coñecido do país. Hombre, Xulio, bótalle cebola á tortilla. e allo. E allo. Sí. Ti botalle De feito- cebola ou botalle allo á tortilla? Oh. Se és dos que non lle bota, chama. Dille algo a Xulio.
está moi querido últimamente por demasiada xente. Ten que recibir algo de... Porque son moi boa persoa. Pode ser, pode ser. En calquera caso, 664-483419, chamado a Voltas co Prato, queremos saber como son esas tortillas especiais, non? Eso, As tortillas distintas que se fan na casa, porque moitas veces aproveitamos para meterlle, pois eu que sei, teño un pouco de xamón de pavo, para dentro. Pois queremos coñecer esas tortillas, claro. chamade, e temos 100 euros en xogo, 50 dunha vez e 50 doutra. No televisión das tortillas maravilla. É así, é así. Veña, entón, cebola, allo. Allo e cebola, que xa está aí o lume, vale? Canto aceite, non? Sí, aceite abundante, porque este aceite vai nos servir para un montón de tortillas, o sea, non... Sí. De feito, eu teño un... Entendo que aí despois vas facer tamén as patacas, non? Claro, aí van as patacas. Eu teño un bote na casa que é solo aceite de fritir as patacas para as tortillas. Eso está moi ben, eh? Sí. Para aproveitar o aceite, Solo se utiliza para eso. moitas veces desperdiciamos aceite ou non utilizamos todo o que deberíamos. Un bote e poñémoslle aceite, tortillas, como miña tía cando fixo un membrillo que lle puxo moi bo 2023, así. Pois igual. Non, Mira, igual. e as patacas para a miña tortilla eu fago sempre en láminas moi finiñas. A min gustan así. A min gustan así nas tortillas. Mira, eu quería Mona Lisa, pero non había, porque é unha pataca que en realidad está bastante cotizada. Que está entre blanca e amarilla. Entón esta é Kennebec. Ou Kennedy, como decides en Arzúa. Como se di en Arzúa en medio Galicia, a Kennedy, vale, a Kennebec. Eso. Vale. Que Fago guai. así porque me veo unha pieliña, vale? Moi ben. Non é que me volva raro de repente. Vale, pois Xulio quería a Mona Lisa, pero ten que utilizar a Kennebec, que é a que había no mercado. Pero está moi rica e moi... Vale. E frite moi ben, Vamos a deixar aquí picando e imos con Lucía porque quero saber desa tortilla de arroz. A ver como va. Hojas callotas. No, tortilla de arroz, non de pataca, De arroz. A ver. Atención, Vai estar tan boa que non te vas das conta que leva pataca. Non, si eu non teño que escoller. E se che sobra arroz un día, pois, mira, aproveita vas coa Para facer unha tortilla, é verdad. Se che sobra arroz, pero co arroz hai que ter tino cando jardas dun día para outro, É verdad, pois por eso. Hai que ter moito tino. Entón, pola noite chegas, tortilla de E a arroz. sobrecho do mediodía, Tortilla de arroz. Mira, está vendo aí a xente ese arroz que lle sobrou a Lucía, tamén o chourizo que é o que vai utilizar. Que máis vas utilizar? Evidentemente, ovos. cebola, Cebola. chourizo, vamos a botar 8 oviños. 8. Veremos se facemos unha grande ou dúas pequenas. Vale, Pa eso é o teu gustos. criterio. Eso é o gusto. E vexo que tes por aí allo negro. Ai, teño allo negro. Ímola acompañar dunha mayonesiña de allo negro. Un poquinho de aceite virxen extra, un aceite un pouco máis suave para que non este tan forte, e allo negro. Escoita, o allo negro é caro. Ti tes posibles, o allo negro val caro. Quero dicir, ti eres unha empresaria de éxito, pero eu que son un rapaz que veño dunha parroquia de Arzúa, que non sabía nin o que era o allo negro, que? Pero os hosteleros temos moitos trucos, entón, tipo unha cabeza de allo. É verdad que é un produto moi caro. Moi caro canto? Bueno, pode costar 3 euros o mellor. Sí que é caro. Unha cabeza de allo, 3 euros, é caro. Ti te conta que isto é un allo normal que pasa por un proceso de calor e humidade durante semanas. Podesme repetir polo proceso? De calor e humidade durante semanas. Bueno, os galegos eso pasámoslo todo o ano tamén. Tamén é verdad. Pasa que frío, é humidade, normal. Mira, e para pôr os moremos hai que poñerse ao sol. É verdade. Entón, claro, eu entendo que cunha cabeza de allo poderás facer moitas maionesas. Claro, entón, se facemos con ele unha salsa, unha mayonesa, con un dente ou 2 dentes, unha cabeza de allo, ainda ten 8 ou 9 dentes, vale. Facemos, damoslle un... E ten un sabor umami moi rico. Vale, entón xa non é tan caro, porque che sale a maionesa que a 40 céntimos. A 50 céntimos a maionesa, o sea, xa non é como andar gastando. Vale, entón aproveitamos as cabeciñas para facer unha maionesa de cada cabeza e media, 2 cabezas de allo, non? Dependendo do que queiras de maionesa, non? Exactamente, dependendo da cantidade de mayonesa. Vale. Recordamos que Lucía vai botar arroz á tortilla. E chourizo. Non. Si antes lle decía á xente que podía chamar pola cebola de Xulio, polo arroz vamos a abrir, como non, a plataforma de afectados pola falta de respeto ás tortillas de Galicia, impulsada por Fran Cañotas, e a principal sinalada e culpable, Lucía Vázquez. Que responsabilidade. É unha responsabilidade moi grande, Lucía, sí, pero... Saberás, ven alguén de Coristanco e queda encantado con esta tortilla. Quen me dera que o convidado fora de Coristanco. Pero neste caso non é de Coristanco. Facíamos patacas a importancia. Exactamente. Vamos chamar a nosa convidada do día de hoxe, que veña, por favor, Leonor de Ordes. Un aplauso para ela. Veña por aquí, Leonor.
¿Qué tal? ¿Cómo estás? Muy ben, gracias. Muy ben. Muy ben. Ai, Leonor, que nos pedía tortillas. Tortillas. Claro, sabes que pasa? Normalmente con esta xente ao pedirlle algo distinto, o que fan é algo distinto. Moi distinto. E Lucía vai facer unha tortilla de arroz. Queres achegarte aí? Por que non? Non sei se a cara Hola, é Leonor. non sei se a cara de Leonor agora mesmo é de que lle gusta a tortilla de arroz ou a idea, ou que en realidad agora mesmo marcharía para a casa correndo. O mellor xa probou, que isto non inventei eu, unha que pareza. Leonor, que che parece? Boa idea. Sí? De momento sí. Sí, de momento sí. Vale, pois explícalle, veña. Imos botar un sofritiño de cebola e chourizo, que lle vai dar color e, obviamente, sabor. Home, sí, ó. E imos utilizar arroz, aquí hai algo máis, pero utilizaremos sobre 300 gramos, e 8 oviños, dependendo do tamaño. E o proceso é igual que unha tortilla de pataca. No ovo poñemos o arroz, metémoslle aquí o noso sofritiño e callámola ao gusto. Hai quen lle gusta moi calladiña e quen lle gusta que este máis jugosa. Sí que che sobrou arroz, O resultado é sorprendente. Sobrouche arroz. Deixaronme plantada. Sí, Leonor, na tua casa a tortilla facedela pouco callada ou moito callada? Bastante. Bastante callada? Sí. Sí, o sea, non é como a de betanzos que a deixan así No, desparramados. así non me gusta. Ah, non che gusta así? No, Ah, está ben así non me sabelo. Bueno, que non se enfada a xente de betanzos, que a mí sí que me gusta a tortilla de betanzos, é moito, por certo, é moito. Inda que miña nai fai na callada tamén me gusta, eu son un tío bastante peculiar. Con tal de non facela... Este é o plan de Lucía, señor... Que dis, Xulio? Nada, no, que con tal de non facela que vos vale todo. Exactamente. Este é o plan de Lucía, decía, imos ver Es- o plan de Xulio. Arrímate aí, ande, Leonor, arrímate aí Hola, Leonor. a Xulio. Que che conta este home... Eu está dicindo que Cañotas é agradecido, pero é no gallao tamén, por eso... Bueno, mira, eu estou facendo unha tortilla de pataca normal, vale? Normal. Sí que igual tira un pouco menos callada do que igual che apetece, pero creo que aprobes. Vale? Mira, pataca, cebola e allo no refritiño, e dentro vai levar torrermos e queixo. Darzúa. Darzúa, queixo de Darzúa. Vale, mira, para 1 kilo de pataca eu utilizo 5 ovos e 3 xemas. Vale? Por Que qué? maneira de Porque cascar os ovos, mira desa que maneira vai nos quedar moito máis melosa e vai nos quedar cunha cor moito máis atractiva tamén. Ai! Ah, da Xulio! Está, non Moi pasa ben, nada. ibas tan lanzado. Íbamos ben. Ibas tan lanzado Vale. que te pasaste. Mira, Bueno, entón agora botamos as vale, semas vale. e Entón, nada, batemos ben. explica outra vez o truco ese para que quede máis melosa. Mira, 3 xemas e 5 ovos. 3 xemas e 5 ovos. Eso é. E batímola, pero non a batimos demasiado. Non queremos que quede como se lle meteramos unha batidora, vale? Sí. Que quede mesturadiño, a clara ca xema, pero non demasiado. Entón, mira que corten. De momento xa ten un poquinho máis de espesor con ovo normal. Leonor, sabes que Xulio hoxe está nervioso. Ah, Está nervioso. Pasaron sí. un montón de cousas. Pasaron Oxe, cousas, ui. Tirei aceite, tirei a auga. Sí. Medio me cortei, sí. E aquí estou facendo estos Podo resmiñas. contar a historia do aceite? Vou contar a historia do aceite. Entrei aquí no plató e había aceite tirado polo chao. Aceite na entrada, case, E había un señor Casi. ca súa fregoniña dándolle, verdad? Sí, era el, Sí. limpando el... O que é que fixacho? O que tirei o aceite, viño por aquí, o sí, tirei o pero aceite. tamén vou dicir eu que el preguntou que pasou alejándose do choio. Correcto, Claro. correcto. Por que vou axudar a traballar aquí? Xa estás ti limpando. Claro. Claro. Pues bueno, estes torremiños vamos a deixar que se fritan hasta que nos queden crocantiños, ¿vale? E así tamén lle quitamos un poquinho o exceso de Moi grasa que ben. ten. O exceso. Torremo nunca ten exceso. O torrero nunca vai ter grasa, a verdad, a verdad que... No, mirando non dixen mirando grasa. pa aí que ni se lle derreta a grasa, a verdad. Mira, eso é unha fantasía. No, eso vai estar buísimo, Mira. vai estar buísimo. É o que Lucía leva chourizo, Sí, pero non son torresmos. Bueno, pero é chourizo. Vale, vale. Chourizo light, non? Chourizo Mira, e a light. pataca, eu teño dúas opcións de facela. Cando teño moito apuro, o que fago é esta está ao máximo, vale? Como ten bastante aceite, vaise facendo pouco a pouco, pero vai dourando. Sí, Se a tapamos... vais queimar. No, non se queima. Vale, vale, vale. No, se a tapamos cunha campana destas de cristal, o que fai é duplicamos a velocidade e vaise nos cocendo e pochando á vez, entón témola super rápido feita. A ver, Leonor, tesme que dicir cal das dúas receitas crees ti que che pode gustar máis vendo só así o que ves. Arroz, pataca, chourizo, torresmos. difícil a decir. Non te atreves a... Difícil. Me tenta un pouco arroz. Tenta o arroz, empezamos. Mini punto para Lucía Vázquez. Gracias, Vale. gracias, sí. Vouche pedir que vayas
á zona dos sufridores, despois chamámoste, vale? Vale, moi ben. Quería sorpresa, Leonor, dámoslle un aplauso, vai á zona de sufridores por ali, por favor. Moitísimas grazas. Ai, señores, hoxe facemos tortillas maravillas, sí. Dúas espectaculares versións deste clásico que, atención, dará moito que falar. Da tortilla de pataca clásica, pois pouco máis se pode dicir, con ou sen cebola. Estilo Betanzos ou máis pasada. Iso son contos de nunca acabar cos cuñados e as cuñadas. E por iso, hoxe propoñemos elevar o debate. Con recheo de queixo e torresmos ou con arroz e chourizo. Con esta reviravolta, seguro que ninguén contaba na casa. Pois aínda hai máis. Probaste esa tortilla guisada con salsa de tomate cociñado ao chup-chup ou ao forno con queixo fundido estilo tortipizza. E ollo, que tamén as hai de pasta, sí, para aproveitar os espaguetes ou os cotobelos. E son, de verdade, riquísimas. Están as redes sociais cheas de receitas ben curiosas. E se nos metemos no mundo dos recheos, pois as opcións son infinitas. E que opinarán disto en Laro, Carcacía ou Betanzos? Pois haberá que preguntarles, así non, chamades e contádesnos en @voltascoprato ou no 664 483419. Lucía está co seu arroz e eu vou con ela. O corazón móvese cara ela. Alcánzame los huevos, alcánzame los huevos, alcánzame los huevos. Vale. Una tortilla. Mira, alcánzame los huevos. Ai! Como diz? Mira, baila mellor que Begoña, Tampouco é difícil, quer dicir, tampouco é complicado. A ver, alcánzame los huevos. A ver, Moito como te vai? metes sempre con Begoña. Vou ter que vir eu a defender a Begoña, Xa, me meto tamén con ela. Cantos ovos, o sea, cantas claras, cantas xemas, todo. Aquí hai 8, con Claras todo. e xemas. Pero o truco de Xulio é moi bo. Funciona. Funciona. Vanse levar ben, Vanse levar ben. O truco de Xulio funciona. Atención ao sacrilexio maior. Atención ao sacrilexio maior. 300 gramos de arroz que lle sobrou dunha cita na que lle deron plantón. Unha cita non unha reserva. Non, unha reserva, unha cita na que lle deron plantón e xa pediras. Xa pediras. Aí está, o arroz cos 8 sal. oviños. Buah, vai ser enorme esa tortilla. Bueno, queda riquísima. No, sí, pero vai ser enorme. Guau. Tortilla grande anda ou non anda, non? É así. Home. É así, é así. E agora Chourizo, está incorporando o refrito. chourizo, a ceboliña. Con Bueno. Que estará Estou pensando saboroso, a xente? Que estará pensando a xente na casa, Espero que polo menos estea... Que aproveitamos o rato sobrado e facemos algo rico. Claro, espero que a xente estea como con curiosidade na casa, sabes? Que diga, atención, non é mala idea esta, Eu de verdade que animo a xente que a faga. Que Sí. queda moito mellor do que a priori, porque os prexuizos hai que deixalos fora. Eu confío en ti. Gracias, Cañota. Confío en ti. Vamos botar na tixola cando queiras ese amoado de arroz e non sei que máis cousas, Vamos a ver. pero moi raras. No, chourizo, cebola, vai estar boísima. A ver. Chorriño de aceite que colla un poquinho. Bueno, xa deixamos a sartén o lume. E imos de botar Ostras. así. pregunte- Mira que precavidas son, que tú sen unha tisola pequena. Pa facer unha pequeniña. Por se daba Sí, sí. para facer outra, biches? Pero e para darlle a volta despois como faz? Non teñas medo, eche de amosar. Mira. Claro, entonces vai callando Mira o viño como vai todo. collendo, bichos. Claro, vai callando o viño todo. Vamos dándolle así. Vale, espectacular, Lucía? Polo momento vamos con Xulio Mato a ver se pode superar isto, Arroz nunha tortilla. Pois bueno, intentar, Mira, cañotas. Mira, cañotas. Queso e tortilla, Mira, A ver, quitelle prácticamente todo o aceite, pero non todo, ves? Ainda Sí. queda un poquinho na base. o que apartaches para utilizar noutras tortillas. Aparteino para utilizar Vale. noutras tortillas. E teño aquí, que está, como ves, limpo, Está limpísimo. Está limpiño, que está para só que vexa a utilizar a xente. tortilla. Sí, limpísimo. Ese gardámolo, vale? Este que temos aquí, sin cortarnos nada, botámolo todo capataca. Vale, quero que cunha varilla, quero que estea a xente moi atenta porque o tema de reencher esta tortilla vai ser Eso é. curioso. Mira, dámoslle cunha... Isto ideal sería ahora deixalo que repousara, pues 10-15 minutos, pero como non vamos ter ese tempo, Ajá. vale? Para que se unificara todo, metémosle así a varilla sin medo de romper a pataca, porque non vamos a facer un puré, pero que ainda queda pataca inteira por aí, ves? Vale. Bueno, E xa temos isto preparado. preparado con calor. Imos coa pregunta de concurso, xente da casa moi atentos e atentas. De que vai rechea a tortilla do coletas? Torrermos... de coletas. Torrermos e
e queixo. Isto mucho que dicía unha señora do público, que non te acordabas. Dixo unha señora, é queixo. Mira, aceite ben quente, Vale. non moito tampouco, e agora vamos a botar por máis ou menos un poquinho máis da mitade, vale? Moi ben, pois de que está rechea a tortilla de Xulio Mato, Xulio? De queixo e torrermos. 664-4834-19... Chamade a voltas co prato, Cocina en directa, cañetas, non teñas medo, que non porque pasa nada. repartimos 50 euros. No, moi ben, Vale, moi mira, ben. ves? Acábame de deixar. Xa temos medio callada, e agora, oi o truco, xa está medio Atención callada. ao truco, porque lle falta... Vale. Agora vamos a botar os torrermos, este é o recheo, E o o queixo, Ai, mi má, que bo vai estar iso. e agora completamos co resto da tortilla. Ai, Temos mi má, que cubrir bo vai estar iso. todo, ves? Maravilloso. Tortilla maravilla, Xulio? Claro, e agora temos que deixar... Guau. Eu empezo a lume moi bravo, vale? A tope. E cando está callando, damos a volta, a tope tamén, baixamos un poquinho o O lume. sea, así de rápido xe lle meteu torresmos, queixo, renchíchila. E temos a parte de arriba tamén. E mira, xa vai empezar a derreter o queixo tamén. Imos repartir cartiños, imos a Pontevedra. Carmela, que tal? Boa tarde. Hola, ¿qué tal, cañotas? Como estás? Muy bien. Non sei que tens que decir sobre estas tortillas tan particulares que temos hoxe aquí. Pues la verdad que me sorprendieron, tanto una como la otra. A de arroz, que che parece? Pues bueno, pues no sé, un poco... Nunca lo había escuchado, la verdad. Ves, como a mí, pasa como a mí. No, eu tampouco, E hai nas de pasta, de espaguetes, Sí. De De espaguetes. ajo sí sé de... Bueno, de gente que sí que le echa ajo, pero de arroz, la verdad que no, la primera vez que lo escucho. Carmela, estás vendo aí as dúas tortillas que van a estar riquísimas, pero a pregunta de concurso é a seguinte. De que está rechea a tortilla de Xulio Mato? De queixo torreznos. Moi Moi ben, ben, moi 50 ben. euros que marchan para Carmela, para Pontevedra, un aplauso moi forte. Ay, un saludo para mi hija, María de Zaragoza. Como? Un saludo para a tua saludo filla? para a Un filla. saludo para Zaragoza, para mi hija, mi nieta y mi yerno. Bueno, pois mandamoslle un bico enorme. Xulio, non lle podes dar a volta, sin, Pero é sin, que- sin esperar por mí. Non podo esperar, cañotas, pois espero... Bueno. Se espero, desespero. Carmela, un bico moi grande, gracias por chamar. Un besiño, chao, Mira, chao. mira. Se marchou. Un bico, Mira, Carmela. mira, ahora vamos a baixar Estuvo un poquinho. ben non enseñarlle á xente da casa que podías liala. Claro. É o que me faltaba Claro. hoxe, que me caera a tortilla. Por favor, uns piropos a esta tortilla. Está preciosa. Vale, A verdade que está... No, é o peor de todo. Cheira ben, está moi boa hasta de forma, porque che quedou Home, claro. a forma perfecta. Sí, e vai estar, Sí, sí. Bueno. vai haber lágrimas hoxe. Veremos a ver, sí, lágrimas chorando por ti. Vamos con Lucía, veña. A ver. Atención a esto. Atención a esto. Decídeme vos que esta tortilla non ten un aspecto maravilloso. Mira, pai. E iso leva arroz, Arroz. Tortilla de media. Sobrabanlle arroz, Arroz con chourizo de cebola. arroz, chourizo, cebola, ovos, 8 ovos con todo, clara, xema. E mayonesa de allo negro, que imos facer É agora. verdad, xa non me acordaba da mayonesa de allo negro. Hai que darlle agora, verdad. Bueno. Eu penso que esta xa a temos, Querela sacar? Ou Sacamos. esperamos? Ti que dis? Ai, ti dirás, cando queres facer a mayonesa, facémola, se non, sácala. A ver, Vamos a sacar e facemos a mayonesa. a ver como queda isto. A ver como queda, vámonos A ver. ver, mira, así, ves? Va, un aplauso para esta muller, que acaba de deixar a tortilla espectacular. Tortilla de arroz. E así, señoras e señores, é como se fai televisión, para que a xente poida velo na casa, non como fai Xulio, que lle dá a volta cando quere. Verdad, Xulio Mato? O que, perdón? Nada, tío teu. Vamos con Veña, mayonesa. vamos con mayonesa de arroz. O digo de arroz. O peacho negro. Aceite virgen extra, un aceite máis suave. Bueno, pode ser todo virgen extra. Pero botase moitísimo, non? Aceite. Pareceche. Non sei, pregunto desde a ignorancia. É mayonesa, canta cantidade queres? Pois non sei, dimo ti. Pois así. Vale, pois aí está ben. Unha Dous pouca- dentes de allo negro, un ovo, 100 ml de aceite virxe, 100 ml de aceite suave ou xirasol, sal e zume de limón. Sal. E imos lle botar o allo negro. Buah. O allo negro vai con todo, o sea, ou quítalle a... Mira que blandiño é. Sí. Non, se eu comino moitas veces. Ah, ti se queres debo bolsillo. Sí. Pero porque me regalaron, Ah, Son 2 dentes de allo neste caso, dous dentiños de allo. Dalle un aroma moi rico, un É- sabor umami. E botaslle... mira, aquí falta un cachiño de allo negro. Aí está. Pois bota aí, que eso non se pode despreciar. Que pasa. Un pouquiño de zume de limón. Vale. Que falaches dun sabor
que non sei que quixo dicir. Sabor que? Umami. É que é umami? Pois así, enche a boca por todo o paladar, todas as papilas. Como cando se chispertan así todas de golpe. Sí. Vamos a ver se sale, eh? Vai facer a maonesa, mentras tanto imos falar con Leonor de Ordes. Arrancamos co público do Voltas co Prato. Veña, vamos, Pablo. O aplausiño, aí está, aí está, aí está. Mira, as de diante non aplauden, Leonor, non aplaudiron as de diante. Nada. Isto non pode ser, Isto non pode ser. A ver, Leonor de Ordes. Non sei que dicirche, Pois, eu tampouco, en todo caso, gracias pola invitación. No. Gracias a ti por vir, pero digo que non... Encantada, encantada. Digo que non sei que dicirche porque as dúas tortillas, polo menos, curiosas son. Sí. Ti pedías ideas, e son... Ideas son. É moi boa cara. Ti crees? Excelente. Sí. Dicías antes que a de arroz que podía ser, crees que pode remontar a de Xulio? Vou a esperar o gusto. E logo despois pronuncio. Este é o tipo de xente que nos gusta no Voltas co Prato. Faz moi ben. Vamos a dar un aplauso, nun minuto chámote, vale? Gracias. Un aplauso para Leonor, que ven de Ordes, está con nos no Voltas co Prato, veña. Xulio Mato, Oh, mi madre. que tal? Qué ágil estás, ¿eh? Estou, claro. ¿Qué tal? Mira, espera, vai cortar. Estou súper contento con... Espera a que o poidamos ver na casa. Vale, a ver. Atención. Vamos alá. Xulio Mato, aí o tes. Ahí está, mira. Mira, A ver. mira. Qué fantasía, ¿eh? ¡Hala! Un aplauso para Xulio, por favor. Qué maravilla esto, ¿eh? Qué pasada. Qué pasada. Que nos gusta menos callada. Menos callada, como No, lle pois gusta. callad. Eu creo que a callaches como lle vai gustar a él, ¿eh? Claro, porque ela quería callada. No, en serio, pero despois quedou Aquí, todo derretido. cortes por onde cortes, ves? Vamos a topar. Torrermos. ¡Hala! Espectacular, espectacular. Isto é... Moi rico de Xulio Mato. un Imos ver homenaxe. o de Lucía Vázquez, a ver que tal vai. Veña. Lucía, querida. Oh! Fixádevos a maonesa, eh? Aí está, vou sacar isto de aquí para que se vexa ben na Está casa. bonita. Está. Está moi bonita, a maonesa. Sí, mira que chula está. Que guai. E atención ao corte da tortilla de arroz, Atención. Isto é moi boa pinta, Está moi boa pinta a tortilla de Mira, non arroz. collei ninguna espátula, biches, máis Pero, complicado. señor. A ver. Da igual, Xulio, aquí hai apaño para ti. Ole, moi ben, un aplauso para ela tamén, Unha pedazo de tortilla de arroz e chourizo. Imos coa pregunta de concurso. De que é, precisamente, a tortilla que fai Lucía. De que é, Lucía? De arroz, con É que chourizo e cebola. Xa está, non, arroz e chourizo. Vale. 664-4834-19, chamade ao Voltas co Prato de que é a tortilla de Lucía, de arroz e chourizo. 50 euros en xogo. E chegou o momento de que se levante e veña a probar Leonor de Ordes. Un aplauso para ela. Vamos por aquí, Leonor, veña. Estaba aí queimando. Ai. Sí, porque yo tamén te voy a pagar. Puxe dar a manga. Leonor de Ordes que Vaya. pedira, pasa por aí, Leonor. Por aí. Leonor, cando queiras, podes probar as dúas tortillas maravillosas que fixemos hoxe, porque era a tortilla maravilla, tanto a de Xulio como a de Lucía. Adiante. Dalle aí. Vai probando. Imos repartir cartiños, imos a Arteixo. Ana, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás? Muy ben, Bueno, moi por- ben. moi ben. Por 50 euriños, de que é a tortilla que fai Lucía Vázquez? De arroz e chourizo. Moi ben, un aplauso para Ana de Arteixo, que leva os 50 euriños do Voltas co Prato. Moi ben. Cal escollerías ti, rapidamente? Eu, a de Xulio. Ah, de Xulio. Vale, Moitas mini gracias. punto para Xulio. Bueno, pois Ana, un bico moi grande, grazas por chamar. Gracias a ti. Veña, hasta logo. Hasta loguiño, chao. Leonor de Ordes está probando agora a de arroz con chourizo. Tens que probar a maonesa aí de allo, tamén. Ten pintaza. Ui. Atención, esa cara é decisiva, é espectacular. Vamos alá. Te llaman pringada. Quería ideas. Aquí fixaron tortillas maravillosas. Leonor de Ordes, despois de probar estas dúas creacións gastronómicas, quen gañou a Voltas co Prato o día de hoxe? Pois a de queixo. ¡Hola, Xulio Mato, remontado final! Ahí está. Bueno, señoras e señores, nos marchamos. Queden coa actualidade, coa hora galega. Vémonos mañán con máis receitas aquí, na Voltas co Prato. Chao. De la cocina de España, un cocinero francés
quiso robar